O alcalde de Illa de Arousa regresou este luns ao seu traballo da alcaldía con total normalidade, a pesar de ter a clavícula rota. A fractura produciuse a noite do sábado durante as festas de San Xulián. Un home achegouse ao alcalde a recriminarlle diferentes cuestións. Ante os nervios da conversación, o home empurrou a Carlos Iglesias de forma inesperada, provocando que o alcalde caese sen poder protexerse, suceso que lle provocou a rotura da clavícula. A pesar deste feito, o alcalde insular non quixo que a agresión afectase o funcionamento do concello e por iso esta mañá regresou ao traballo. Iglesias tampouco quiso afondar máis no asunto e abogou por quitarlle ferro, sinalando como un feito illado. A pesar diso, o rexedor advirte que non se poden aceptar este tipo de comportamentos e apela á veciñanza a resolver os conflitos con entendemento, respeto e diálogo. O alcalde tamén sinala que o acontecido foi froito dun mal momento do veciño e que non se sinte desanimado para continuar traballando pola Illa de Arousa. De feito, sinala que continuará atendendo a todas as persoas que lle queiran trasladar calquera cuestión ligada ao traballo municipal. Segundo sinala o rexedor, o traballo desta mañá na alcaldía transcurriu con normalidade, centrando as súas tarefas en intentar arranxar con Portos de Galicia o problema do desplome no Paseo do Cantiño.